las letras, fraseo, galegas, é o idioma, é o noso idioma, que é o galego, e non outro, ainda, eu quero dicir que é o idioma de todos os galegos, ainda que moitos galegos non o usen, vou a ler, sinceramente, dous poemas en defensa do idioma. Un deles, allá nos tuvo bastante problemas e é curioso que salise antes en francés que en galego. Daquela había un ministro de información e turismo que é bastante conocido neste país. Canción para cantar todos os días. Hai que defender o idioma como sexa, con rabia, con furor, ametrallados. Hai que defender a fala en loita rexa con tanques, adiós e apuñatados. Hai que ser duros, peleos e intransigentes cos que teñen vocación de señoritos, cos porcos, desertores, repelentes, coas cabras, cos castrós e cos cabritos. Temos que pelexar por renegados, cos que intentan borrar a nosa madre. Temos que loitar por desleigados que desexan matala, enterrala. Seríamos infalos ninguén. Unhas cantas galiñas desprumadas, os nosos inimigos saben ben que as palabras denten as espadas. O idioma somos nós, povo común, vencello que nos xunque ten en fe, herencia secular de cada un, fogar no que arde a pesa a nosa fe. Que siga estando cada vez máis longe. O povo que deixa perder a súa palabra, creada, herdada, usada, revelada, aquela que é propia e singular, aquela únicamente súa, está empobrecendo o mundo e perpetrando o seu propio genocidio. Ese povo vil hollará aniquilada a súa lembranza e o seu nome indigno borraráse sen máis do universo. Hai agresións á beleza e ao espírito que a vida non tolera, nem perdoa. Moitas gracias.